A Deputación da Coruña concede 200 asudas adicionais para os autónomos que sufrajarán así os seus gastos das cotas da Seguridade Social. A Deputación da Coruña publicou no Boletín Oficial da Provincia a concesión complementaria da liña PEL Autónomos do Plan de Emprego Local para as Persoas Autónomas, Un total de 220 solicitantes que non foron beneficiados das primeiras asudas de suyo por falta de crédito recibirán agora ata 2.400 euros para sufragar as cotas correspondentes á anualidade do 2023 con 200 euros por mes justificado. Estas novas asudas súmanse a 713 xa aprobadas este verán con este programa que beneficiou o ano a 933 profesionais autónomos que teñen o seu domicilio fiscal nos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia.